Bueno, pois como vamos xustos de tempo, vamos a empezar xa. Bueno, temos a Lucía Pereira, que evidentemente cando fixen a narrativa generalizada do programa esta mañán, o seu nome resplandeceu tanto que non o lín. Entonces vou ahora pasouseme, entonces vou ahora compensar sendo a única relatora da que vou a ler a biografía, o currículum. Entonces, desde xaneiro do 23, Lucía Pereira é investigadora Ramón y Cajal no Instituto de Ciencias do Patrimonio, no INCIPI do CSIC, que está no edificio Fontán, somos veciños no CISPAC, onde lidera 2 proxectos de investigación sobre historia da arte técnica e recuperación digital de patrimonio deteriorado con técnicas avanzadas de imaxe, cunha formación multidisciplinar que abrangue os ámbitos da química, física, conservación e historia da arte. Lucía especializouse en Ciencias do Patrimonio nos laboratorios do IPC en Madrid e en 2010 e obtivo o seu doutoramento aquí ou ali na Universidade de Santiago en 2015 cunha tese sobre os riscos para a conservación e materialidade das pinturas murais da Ribeira Sacra. Entre o 15 e o 22 desenvolveu a súa carreira no Reino Unido, onde traballou nos laboratorios de distintas institucións culturais como científica especializada na análise de materiais pictóricos. En particular, durante a súa etapa postdoctoral, foi bolseira miniare no Fitzwilliam Museum da Universidade de Cambridge, que cando eu me entrou no radar o seu traballo, cando ela estaba en Cambridge. E bolseira Andrew Mellon no Departamento de Investigación Científica do Museo Británico. Entre o 17 e o 19 traballou como científica titular no Historic Royal Palaces e entre o 19 e o 22 científica senior nos Arquivos Nacionais de Inglaterra. Os seus intereses de investigación incluyen, como veremos, o desenvolvemento e a aplicación de métodos científicos para a investigación histórico-artística, en particular a caracterización de pigmentos, colorantes e tintas mediante técnicas non invasivas, a fin de investigar os contextos de produción de manuscritos iluminados, policromías e textiles históricos, do que nos vai falar. Moitas gracias. Moitas gracias. Non te preocupes, Francisco, que con esta presentación queda máis que compensado. Bueno, moitas grazas a todos por estar hoxe aquí. Como veredes, a miña presentación pois vai ter un enfoque lixeiramente diferente. Pretendo tamén abordar preguntas de investigación relacionadas coa historia da arte, pero se cadra as ferramentas que eu utilizo son un pouquiño distintas ás que vos comentaron Rocío e Rosa. Entón, titulei a miña investigación O que contan as cores e despois veremos por qué. Trátase de analizar os materiais pictóricos e ver que nos contan sobre a produción e o estado de conservación dos manuscritos iluminados. Bueno, a mí sempre me gusta que me conten un pouco a estrutura do que me van relatar nunha presentación. Entón, normalmente poño un índice, veremos se o cumplo, agardo chegar ao final. Entón, empezarei contándovos, falándovos das ferramentas que existen, que temos a disposición, para investigar ese contexto no que se produciron as iluminacións medievais. E aquí pídovos que sexades creativos e abertos e pensedes máis aló do que se cadra se vos ocorre nun primeiro momento. A continuación falaremos do códice como artefacto, estudando a súa materialidade, que podemos aprender deste xeito. E aquí entrará a disciplina a que eu me dedico, que se denomina Ciencia do Patrimonio. Veremos despois os materiais que poden formar parte dunha iluminación e que técnicas de análise nos permiten identificalos. Que preguntas de investigación podemos tratar de responder con esta metodoloxía e a potencial mediante exemplos dun proxecto concreto que é Miniare, que mencionaba agora Francisco. E rematarei contándovos un pouquiño a que me estou dedicando agora, que levo 2 anos de regreso en Galicia, cal é o meu traballo actual acerca da análise de manuscritos e que perspectivas de futuro hai no meu centro de investigación. Entón, eu parto realmente, quero lanzarvos unha pregunta moi sinxela. Sabedes como foron producidas as iluminacións dos manuscritos? Quen as produciu? Onde? En que contexto? En que lugar? Con que ferramentas? Con que materiais? Pensades que isto é unha pregunta que xa está claramente respondida, que temos estes datos, témolo clarísimo, hai dúbidas, hai excepcións á norma?
que se cadra, cando falamos de iluminación de manuscritos, os artífices e os espazos desa pintura, o que se vos veña á cabeza podería ser o que nos conta a cultura popular, non? Un escritorio con ringleiras de escribas que traballan, iluminan en silencio nun espazo deste tipo. Non sei se este o que tiñades na cabeza. Eu agardo que a miña charla vos axude a confirmar ou desmentir esta idea, non? Entón, como podemos acceder a esta información? Que fontes temos? Que tipo de ferramentas ou disciplinas científicas nos poden axudar a entender realmente como se fixeron esas iluminacións? Alguén se lle ocurre algo? Pois as fontes escritas, por suposto. O sea, imos o máis tradicional, non? As ferramentas que utiliza a historia e a historia da arte. Fontes escritas. Que tipo de documentos nos contan como se fixeron estas iluminacións medievais, estas miniaturas? Pois, como víamos antes, nos exemplos que nos mostraban, por exemplo, Rosa, temos os colofones, que ás veces minten, temos os frontispicios, porque moitas veces ali había asinaturas, onde podemos coñecer os nomes dos pintores, os escritores, os copistas, non? Tamén hai ás veces comentarios, marxinais e incluso autorretratos, non? Como vedes aquí nesta imaxe, non sei se aprecia ben, na imaxe da esquerda temos a un pintor que se autorretrata, non? Outro tipo de documentación que podemos manexar é o rexistro dos pagos a eses artistas. Hai ás veces documentos de canto cobraban, que tipo de materiais se lles exixía que utilizaran na iluminación dos manuscritos. Non se conserva moitísima documentación, pero hai algúns exemplos. Tamén podemos atopar as instruccións que no obradoiro de iluminación deixaban os mestres os seus discípulos. Ás veces visibles e ás veces non tan visibles. En algún caso, cando estudamos con infravermellos o que hai por debaixo da capa pictórica, atopamos case un pinta por números, non? Había anotacións debaixo da pintura que deixaba o mestre de este ceo quero que me pintes azul, este fondo quero que sexa vermello. Isto xa nos dá información. O sea, lembro un caso no que nun escriptorio francés as instruccións que deixaba o mestre estaban en flamengo, o sea, que xa nos estaba dando información de que se trataba dun ambiente de traballo internacional, onde había persoas de distintas nacionalidades que se reunían e colaboraban para levar a cabo unha tarefa tan complexa como iluminar un manuscrito. Unha fonte importantísima son os tratados técnicos, tratados de pintura e, bueno, de outras formas artísticas medievais, onde se listan os materiais, se recomenda que eles era mellor utilizar para certas funcións, onde se di cales non se deben misturar porque son incompatibles, o sea, unha noción xa de química e de conservación bastante precoz. E hai receitas de como hai que extraer os colorantes, como hai que moer os pigmentos, como hai que misturalos, aplicalos. O sea, isto é valiosísimo e coñecemos, consérvanse varios tratados deste tipo, como de Teófilo, de Chenini, algúns anónimos, incluso un na Península Ibérica que é o libro de como se facen as cores, que é o que menciono en último lugar. Non esquezamos tampouco o vínculo da alquimia coa pintura, porque tamén a alquimia ao final o que nos fala é da transformación das sustancias, non? Unha especie de protoquímica, algo tamén de superstición. En algúns tratados de alquimia tamén se mencionan materiais pictóricos, tamén se fala de como se preparan e se transforman os pigmentos. Un material tamén moi interesante, xa neste caso máis visual que textual, son os libros de modelos. O sea, toda este despliegue de iniciais, de decoracións, de bordes floridos, había como catálogos de posibles formas que se podían aplicar, que se podían utilizar. Como vedes, este sería o terceiro exemplo á dereita. O que podían recurrir os artistas para buscar ideas, para inspirarse, para copiar, para sacar posibles ideas de combinacións cromáticas. Isto tamén o conservamos. Na pantalla tedes o libro de modelos de Göttingen, que é unha maravilla. Ben, fontes escritas por un lado. Que máis podemos utilizar? Rexistro visual da época. O sea, podemos utilizar o estudo iconográfico de outro xeito. Podemos buscar representacións de pintores e observar con que ferramentas se representaban, que están facendo, están sós ou acompañados, como é o espazo no que traballan, como vedes aquí, con recipientes con pintura, vemos tamén o tipo de escritorios,
algúns asentos moi interesantes que tiñan como brazos accesorios onde podían poñer os tinteiros e apoiar as súas ferramentas. Moi informativo tamén. Algo que a mí me interesa bastante é ver quen pintaba, que pensamos que eran en contextos monásticos, fundamentalmente monxes, homes, pois resulta que temos tamén representacións aquí dunha muller, por exemplo. Esta é unha muller e un matrimonio que os dous iluminaban manuscritos, tiñan business xuntos. Temos unha escola, temos non soamente monxes, senón laicos, o sea, persoas vestidas como eran artistas laicos que tamén traballaban en colaboración cos monxes. Temos representados xudeus, non somente cristianos. Bueno, creo que é moi interesante tamén prestar atención aos artífices desta pintura e ver como se representaban. Algo que non se nos ocorre habitualmente, pero a antropoloxía tamén nos pode informar, porque en algúns lugares do mundo a tradición manuscrita, a tradición de iluminación de manuscritos non se perdeu completamente, senón que continúa ata a actualidade, como é o caso do mosteiro de Santa Catalina en Exipto, aos pés do Sinaí, do que non conseguín imaxes do seu interior, o sea, que mantense aí no misterio. E sí que conseguín imaxes nun artigo do Guardian, de Fred Harter, sobre un taller en Etiopía, onde a tradición de iluminación de manuscritos cristiáns é antiquísima. E síguese facendo, siguen preparando as súas peles, siguen copiando, siguen iluminando. E claro, este é un saber vivo que se pode observar, que se pode entrevistar as persoas que siguen facendo isto, entender os trucos, as técnicas, as dificultades e tratar de extrapolalo a como se podería facer no pasado. Métodos de antropoloxía pura. Pensemos tamén como traballan os arqueólogos, non? Non sei se vos soa a idea de arqueoloxía experimental. Imaginade, metalurxia. Como se podía fundir unha hacha de talón da idade do bronce? Pois faise, recoñes os materiais, fanse probas, fundes a distintas temperaturas, con distintos aditivos, e o resultado avalíase, estúdase se é práctico, se podería servir para esa función ou non. Pois nós podemos facer algo parecido, que ademais é algo divertidísimo de facer, tamén coa iluminación de manuscritos. Podemos basearnos nesas receitas, neses tratados técnicos de pintura, e tratar de replicar como facían. Eu paseime unha semana o verán pasado nun sitio precioso, Montefiascone, facendo isto, recreando a paleta medieval. Se podedes, por favor, apuntadevos ao curso porque é unha maravilla, divertidísimo. E o sitio merece a pena. Entón, temos todas as ferramentas, o máis difícil é o dourado. Aplicar pan de ouro, eso sí que require anos e anos de experiencia, é moi difícil facelo ben. Podemos utilizar as mesmas ferramentas, extraer os colorantes, vedes aquí o aspecto que ten a laca, que fai como un smoothie, unha espuma que logo hai que recoller, hai que separar. É moi interesante experimentar no propio corpo os procesos, as dificultades, os acertos, ver a diferencia de aplicar un pigmento xa simplemente con goma ou con ovo é completamente distinto. O manexo do material, o resultado, o brillo, o cambio que hai na cor. Entón, experimentar isto fai que logo, cando vayamos a analizar o manuscrito real, podemos entender moitas cousas de forma case intuitiva, non? Por telo vivido. Falando de arqueoloxía, podemos tamén utilizar o rexistro arqueolóxico e buscar os restos materiais dese proceso. Isto é algo que non se está facendo tanto e eu creo que podría ter moito potencial. Buscar as ferramentas, non? Moitas veces no medio dos manuscritos alguén esqueceu unha pluma. Como vedes aquí, esta pluma atopámola nos arquivos nacionais e foi un momento moi emocionante, non? De alguén que a deixou aí esquecida mentre copiaba un libro. Os tinteiros aparecen ás veces en excavacións que se utilizaban para conter a tinta. E xa en excavacións, por exemplo, de mosteiros e conventos onde se sabe que había actividade pictórica, aparecen cousas moi curiosas. Este é un caso que se publicou na revista Science, no que nos esqueletos, nos dentes dunha monxa, apareceron cálculos dentais onde había azul ultramar, había un pigmento. Entón, claro, isto petoulle a cabeza a todo o mundo, primeiro porque era unha muller. Entón todo o mundo empezaba a pensar, claro, estaba como chupando pincel para afiar a punta, entón, claro, a base de facelo anos e anos quedaron os cálculos dentais.
Non está tan claro. O sea, tamén me pregunto eu, e por que soamente azul? E non había unha cousa un cálculo multicolor, porque esta muller non pintaría só en azul. Entón, bueno, hai dúbidas. Tamén créese que o azul ultramar podía ter unha connotación de produto beneficioso para a saúde, non? Entón, igual era algo que consumían. Pero, bueno, espazo para elucubración. Unha noticia de hai unha ou 2 semanas, tamén no Guardian. A investigación máis recente parece que relaciona o famoso libro de Kells, que coñecerán, non con a illa de, creo que se chama Iona, en Irlanda, senón con Escocia, co territorio dos Pictos. Isto, bueno, a evidencia é que o traballo da pedra é moi similar, o traballo da pedra polos Pictos é moi similar ao tipo de patróns decorativos que se atopan no libro de Kells. É máis, nun escriptorio, nun mosteiro nesta zona picta, aparece as ferramentas de escultores aparecen no escriptorio dos manuscritos. Entón, isto foi algo que lles fixo facer a conexión de que se cadra estes artistas eran multidisciplinares e había unha influencia moi importante entre distintos medios artísticos, que se inspiraban nos deseños que creaban para a orfebrería ou a pedra para logo iluminar os manuscritos. Bueno, como vedes, é moi suxerente, entón creo que hai que contar con máis arqueólogos medievais para que se sumen ao carro e que nos den máis información. Pero claro, se o pensamos, estamos buscando tinteiros, plumas, restos de recipientes, pero a principal evidencia material que nos queda da iluminación de códices son os propios códices. Aí debería haber recollido o proceso, o resultado dese proceso. Por lo tanto, se cadra podemos facer un exercicio case de enxeñería inversa e de construir como foi feito ese manuscrito, de desmontar cara atrás os pasos seguidos. Isto é algo que fan os codicólogos a nivel de obxecto, de libro. Pois, como vedes, estes esquemas, estaredes igual habituados a velos, o esquema de como están organizados os cuadernillos nun códice. Alguén foi máis aló, Inés Correia, estudou un manuscrito como se fora unha excavación arqueolóxica. Entón, fixo como distintas unidades estratigráficas de que foi primeiro, que foi engadido despois. As cubertas foron engadido de outra época. Entón, fai como toda unha cronoloxía da creación deste libro como se fora unha excavación arqueolóxica, que me pareceu bastante interesante. E xa, a revolución chegou coa biocodicoloxía. O sea, poder utilizar técnicas da bioloxía molecular, estudos de ADN, de proteínas, o pergameu dos propios manuscritos. E se o pensades, cando entramos nun arquivo ou nunha biblioteca, estamos rodeados de material xenético, que é de cronoloxía amplísima. Entón, un biólogo un día nun arquivo tivo esta revelación e dixo, isto é un arquivo biolóxico. Se eu poidera descifrar o material xenético que hai contido no pergameu, podo reconstruir, podo comprender de que especie é o pergameu, de que sexo era o animal, se estaba enfermo. Non só o pergameu, os sellos de cera colgantes, tamén aí temos material das abellas, podemos facer estudos de reconstrucción paleoambiental, de como era o medio ambiente, a vexetación, a paisaxe, en épocas pasadas. Entón, bueno, esta é unha tendencia tamén que está moi en boga, hai varios proxectos grandes europeos que están investigando os códices desde este punto de vista da súa materialidade. E chegamos ao que fago eu. Ademais de mirar o pergameu, os sellos de cera, a tinta, podemos tamén estudar os materiais pictóricos que conteñen as iluminacións. Entón, por iso, antes de lanzarme a contarvos as técnicas que podemos utilizar, quería facer un repaso a variedade de materiais que compoñen un manuscrito iluminado. Entón, pensemos, temos o soporte. Non sei se se ve o ratón. Non se ve, non? O que estou sinalando. Un momento, vou poñer o cursor. A ver, ahora sí, non? Vale. Pois partamos do soporte, da escritura e da iluminación. Temos pergameu, Rosa mostrábanos tamén un exemplo mixto de papel e pergameu. A continuación podemos ter a escritura, non? Entón temos a tinta, que nesta época, neste lugar do mundo, era ferrogálica, o sea, os extractos das agallas dos carballos, que son estas boliñas que vedes ás veces, seguro que andaides camiñar polo monte, extraense os taninos, e iso misturado con o que chamaban vitriolo de ferro, precipita un precipitado negro que forma a tinta ferrogálica, que é moi duradeira. Despois temos o dourado, que se pode aplicar como pan de ouro, o sea, nunha lámina finísima de metal, tamén pode ser de prata, pode ser de estano, de outros tipos de metais, ou pode ser pulverizado
e aplicado pois cun aglutinante como se fora unha pintura, como se fora purpurina prácticamente. Isto é complicadísimo. Pulverizar ouro, como é moi maleable, moi plástico, é algo moi difícil. É difícil de manexar e de aplicar. Pero o efecto de brillo, o efecto que se consigue é diferente. Entón, en algúns manuscritos se utilizan en combinación a lámina e o pó de metal. Logo temos os pigmentos, e aquí temos grande variedade. Podemos ter pigmentos naturais e sintéticos. Xa naquela época se sintetizaban cousas, se calcinaban minerais para que cambiaran de cor e obter outros diferentes, outros produtos diferentes. Entón temos minerais, materiais sintéticos, e temos tamén colorantes orgánicos, que podían ser extractos de plantas ou de insectos, como o kermes no Mediterráneo, a cochinilla polaca, a cochinilla armenia, máis adiante chegará a de América, a laca tamén. Entón, os colorantes orgánicos son moi interesantes porque nos dan información bastante concreta de rutas comerciais, de onde procedían estes materiais, se utilizaban produtos locais, plantas locais ou materiais moi luxosos, costosos, importados a través da ruta da seda, por exemplo. Entón, colorantes orgánicos, ollo, que dan moita información, son interesantes. E son os máis difíciles de analizar, por suposto. E por último, os aglutinantes. Cando falo de aglutinantes, pensade que temos pigmentos en pó e temos que convertilos nunha pintura, nalgo líquido ou semilíquido que podamos aplicar. Entón, o aglutinante refírese a se utilizaba clara de ovo, xema de ovo, goma, como aquí vedes, goma arábiga, que se disolve, cola animal, o aglutinante ao final o que define é a técnica pictórica. Cando falamos dunha técnica ao óleo, o que quere dicir é que se utiliza aceite como aglutinante. Cando falamos dunha témpera, quere dicir que se utiliza ovo. Entón, cada técnica vai ter as súas particularidades, vai requerir dunhas habilidades. En conclusión, vedes que temos materiais variados, complexos, orgánicos e inorgánicos, heteroxéneos, estratificados porque están en capas, con frecuencia embellecidos, son materiais naturais, polo tanto a súa composición non é pura, e son valiosos moitos deles. Non podemos tomar unha mostra e levála ao laboratorio, temos que buscar novas formas de identificalos sen tomar mostras, sen alterar o manuscrito. En conclusión, é un reto para min, para as persoas que temos que enfrentarnos á análise destas materiais, e se cadra o caso máis difícil posible, con todas estas características dos materiais. Entón, como facemos? Pois temos que combinar diferentes técnicas analíticas. Ata non hai tanto tempo, isto era inabarcable, non era posible, porque a maioría das técnicas analíticas que nos permitirían identificar estes materiais eran cacharros grandes de laboratorio que non se podían mover. Entón, obrigatoriamente, había que tomar mostra. E isto era aceptable, pois estudabas pintura mural, que te deixaban coller un anaco mínimo de uns milímetros, e en pintura de cabalete, pois sobre táboa, sobre lenzo. Pero miniaturas, pensade no tamaño que teñen. O sea, coller un milímetro dunha miniatura, ao final en porcentaxe, pois algo bastante considerable, que para a conservación pois non é aceptable. Entón, tivemos que esperar a que a tecnoloxía evolucionara, a que os equipamentos se miniaturizaran, se reduciran en tamaño para facelos portátiles, e aumentaran en sensibilidade tamén para poder obter a información importante que necesitamos con moi pouquiña cantidade de sinal. Isto non ocorreu ata aí, pois se cadra uns 20 anos. En este momento, cando empezamos a ver que xurden proxectos deste tipo, de análise de manuscritos medievais. Ademais, son técnicas complementarias, que non hai unha técnica máxica que nos dá todas as respostas, que nos caracteriza toda esa gama de materiais que vos describía antes, senón que temos que combinar varias, porque unhas son máis adecuadas para materiais inorgánicos, outras para materiais orgánicos, algunhas dannos información sobre os elementos químicos, pois chumbo, potasio, calcio, ferro, e outras sobre as moléculas, cobre, pero que pigmento de cobre? É un carbonato, é un acetato? Entón, combinando a información de ambas, podemos ter unha visión moito máis precisa dos materiais utilizados e o seu estado de conservación e os seus produtos de degradación. Ao final, a información é útil tanto para cuestións de historia da arte como para de conservación, como veremos agora. Entón, temos algunhas técnicas de imaxe que son cámaras, simplemente cámaras modificadas que nos aportan información pois máis a lo do visible, nos aportan información dos materiais como reaccionan cando os iluminamos con luz ultravioleta, con radiación infravermella.
dos que podemos extraer información química tamén, logo veremos exemplos. Temos microscopía, pequenos microscopios USB que nos podemos levar ao arquivo, á biblioteca, estudar in situ os detalles das iluminacións. E temos este tipo de instrumentos de pistola que nos dan, chamase, espectroscopía de fluorescencia de rayos X e danos a composición elemental. E combinámolos coas técnicas que vos dicía de espectroscopía molecular, que para que vos sonen reflectancia con fibra óptica, Raman e infravermello por transformada de Fourier. Que, son técnicas que se utilizan tamén en industrias, noutro tipo de contextos. É que nos roubamos e aplicamos o mundo do patrimonio cultural, pero son técnicas ben establecidas noutras aplicacións, noutros contextos. Entón, ireivos mostrando rapidamente que tipo de información nos aporta cada técnica para que vos fagades unha idea e tamén para que vexades a pinta que teñen, non? Empezo pola imaxe multibanda, que se chama. Multibanda porque non traballamos só na banda do espectro electromagnético visible, senón que tamén nos cubre o ultravioleta ou infravermello cercano, como dicía. E que nos aporta este tipo de cámaras? Ao final son cámaras reflex digitais modificadas, as que lles quitamos o filtro que traen por defecto e abrimos a sensibilidade do seu sensor a todo este rango desde ultravioleta ou infravermello, colocándonos manualmente os filtros que nos interesan, non? E iluminando con fontes de radiación segundo a técnica que queremos aplicar. Que nos aporta? Podenos dar información sobre o debuxo preliminar, que é o que vedes aquí. O que vedes aquí nesta imaxe en branco e negro non é máis que o debuxo previo que se fixo con un material a base de carbón, para que nos entendamos, unha especie de grafito ou carboncillo, antes de pintar. O sea, é como que desaparece a capa pictórica e nos revela o que hai por debaixo. Por iso vemos a veces anotacións. A forma de debuxar é moi persoal, é algo que nos pode axudar a identificar a man que está detrás desa iluminación. E tamén pentimenti, correccións na composición, que na pintura final, pois igual a posición dun brazo cambiou, aparece unha personaxe que non estaba prevista, este tipo de cambios de idea dos artistas, según van elaborando a obra final. Podemos tamén estudar zonas que foron restauradas, podemos identificar zonas heteroxéneas, onde aparecen no ultravioleta, por exemplo, pois zonas máis escuras, que pode ser indicativo de que aí houve unha restauración nalgún momento do pasado, que igual non temos rexistros no arquivo ou no museo de que eso foi restaurado. Entón, podemos tamén localizar zonas que foron restauradas e identificar os materiais presentes nesa restauración e datar cando ocorreron, quen foi o responsable de encargar esa restauración, por exemplo. Podemos tamén recuperar a visibilidade de textos, porque a tinta ferrogálica baixo luz ultravioleta, isto é algo super coñecido, intensifícase, aumenta o contraste entre a tinta e o fondo de pergameu, porque vedes que o pergameu, como é coláxeno e proteína, ten unha luminiscencia azulada que pode ser bastante intensa. Entón, isto axúdanos a recuperar a visibilidade de textos ilexibles. Estou pensando, Rocío, no que mostraches ti, podemos intentar botarlle unha ollada a ver se conseguimos ler. E sei que Ricardo Pichel ten moitas ganas de que vayamos a estudar a crónica troiana da Biblioteca Nacional. A ver se conseguimos ler o palimpsesto, se conseguimos ler o texto que hai por debaixo dese colofón. Entón, a ver se en futuras edicións vos podo contar o que descubrimos. Estou me enrollando un pouco, a ver se vou máis rápido. A microscopía, unha técnica tan clásica, tan tradicional, é superinformativa, porque nos ensina con magnificación como foron construídas, por exemplo, as carnacións, ou o modelado dos panos. Isto tamén pode ser algo bastante personal, que cada artista o faría a súa maneira. Entón, podemos entender tamén o nivel de pericia e de complexidade que requería este tipo de traballos, porque pensade na escala que vos estou mostrando aquí en pantalla, isto igual son 2 milímetros, é algo bastante impresionante. Tamén podemos ver alteracións. Aquí, por exemplo, vemos que a folla metálica deste escudo está perdida. Estos eran leóns rampantes e a folla metálica perdeuse. Entón, podemos tamén entender o aspecto que podían ter antes do deterioro e digitalmente facer unha reconstrucción de como cambiaron os materiais. E logo tamén, cando observamos baixo magnificación, tamén podemos sacar datos de que tipo de material se utilizou. Por exemplo, isto que tedes aquí é un aspecto de colorante orgánico, porque se fora inorgánico teríamos que ver partículas minerais, partículas de pigmento, E non é o caso. Entón, xa simplemente botándolle un ollo co microscopio podemos intuir que isto vai ser unha laca ou un pigmento diferente. Podemos tamén entender misturas
superposicións de capas. Aquí vemos un violeta que realmente non é un violeta real, é unha mistura óptica dun vermello e un azul. E aquí o mesmo, é un verde conseguido superpoñendo capas de amarelo e azul. O sea, ao final son cuestións técnicas que a min son as que me interesan máis, como traballan os artistas, como evolucionan, como innovan, como se inflúen entre sí. O que nos comentaba da fluorescencia de rayos X, que nos permite detectar os elementos químicos en metais, en tintas. Tamén incluso é interesante analizar con esta técnica os colorantes orgánicos, que en principio esperaríamos que non saíra nada, que non viramos ningún material inorgánico, pero resulta que estes colorantes sí que se mezclaban con aditivos, con sustratos sobre os que se precipitaban. Bueno, tamén ata onde menos pensamos podemos extraer información interesante con esta técnica. E neste caso, algo que nos interesaba era confirmar que isto é un palimpsesto. Aquí sospeitábamos, neste manuscrito florentino, humanístico, que o nome do rei fora modificado posteriormente. Está escrito con tinta de ouro. Entón dixemos, bueno, pois imos analizar a composición do ouro na zona supostamente alterada e comparala coa zona de escritura original e ver se o ouro ten unha composición diferente. Efectivamente, o ouro posterior tiña moitas máis impurezas que o original. Isto podemoslo ver nestes gráficos, que ao final o que vedes aquí son os picos que corresponden a cada elemento químico. E confirmamos a diferencia en pureza das dúas tintas, confirmando que fora un palimpsesto. E as técnicas moleculares que vos dicía. Aquí simplemente utilizamos unha lámpada halóxena que nos aporta radiación visible e infravermella. Cunha sonda, como vedes aquí, apuntamos a varios milímetros, non temos que tocar a superficie do manuscrito, e recollemos como se reflicte a luz deses materiais, porque según a cor absorberán partes da luz e reflectirán outras, e formarán, obtemos este tipo de espectros que según onde aparezan as bandas podemos identificar que materiais son. A evolución desta técnica, que nos permite ir analizando puntualmente distintas cores, é a imaxe hiperespectral, que é a cámara que vos poño aquí abaixo á esquerda, que o que fai é tomar unha imaxe da miniatura, en cada píxel da imaxe podemos extraer os espectros que antes facíamos a man en cada punto de interés. Entón, digamos que é unha técnica moito máis completa e máis rápida. E isto interésanos porque un manuscrito ao final compónse de moitas iluminacións e necesitamos ser eficientes e analizar cantas máis mellor para ter a visión completa de cantas mans participaron na súa elaboración. Entón, técnicas que nos permiten axilizar o traballo son de gran axuda porque podemos comparar incluso entre varios libros, chegar a estudar grupos enteiros de manuscritos de forma bastante eficiente. Entón, vimos materiais, vimos técnicas, imos ver agora para qué, o sea, que tipo de preguntas podemos resolver con esta metodoloxía. Entón, podemos, por un lado, atribuir certas iluminacións a unha autoría ou a un taller, cando temos manuscritos que igual están asinados ou que podemos atribuir con certeza a un taller, eso é como o noso punto de referimento. E os manuscritos problema, se atopamos un uso material moi similar, unha aplicación da pintura seguindo a mesma lógica, un debuxo preliminar moi parecido, podemos propoñer a atribución a esa man, a ese mestre, ou a esa escola, a ese obradoiro. Tamén podemos entender o número de mans, o sea, podemos buscar diferencias na elaboración das distintas iluminacións dun mesmo manuscrito, e dicir, pois aquí traballou un grupo de 3 persoas, e podemos incluso entender xerarquías. Este era o mestre, estes dous eran os asistentes, porque o mestre ás veces utilizaba os mellores materiais e calaba e non lles dicía os segredos e os trucos aos seus asistentes. Mala práctica. Pero ese tipo de cousas pódense descifrar a partir da evidencia material que queda nos manuscritos. Eso, como se organizaba o traballo, de onde procedían estes materiais, información sobre redes comerciais, importación, o tipo de comisión, se era algo moi luxoso con moitos cartos detrás, un encargo rexio, ou se era algo máis modesto, máis popular, influencias entre gremios, se un iluminador notase que está formado como pintor sobre táboa porque está aplicando técnicas da pintura ao temple, por exemplo, estado de conservación, se os materiais están alterados, se cambiaron de cor, como podían ser originalmente,
Se hai falsos, o sea, se hai iluminacións falsificadas, como atopamos algún caso no Museo Fitzwilliam, e incluso a datación, porque algúns materiais utilizáronse en ventanas temporais moi curtas. Entón, se atopamos ese material, podemos sospeitar que a iluminación se elaborou nese período concreto. Ben, xa sabedes o importante, xa tedes a base para que vos conte agora algún exemplo real dun proxecto que para min foi moi importante, o que lle teño moito cariño, que é o proxecto Miniare. Por este motivo, por este proxecto, eu marchei a Inglaterra. Ia ser unha bolsa dun ano, acabei quedando 8. O sea que, como vedes, encantoume o tema, gustoume bastante. Os obxectivos deste proxecto eran desenvolver estes protocolos analíticos, especificamente para manuscritos iluminados, porque era algo que todavía estaba por facer. Aínda non sabíamos ben cal era a mellor combinación de técnicas e as condicións para analizar estes materiais de forma exitosa. E queríamos examinar grupos amplos de manuscritos, non de forma exhaustiva un libro icónico e xa está. Parecíanos que o interesante era establecer redes e colaboracións e comparacións entre grandes grupos de manuscritos. Queríamos interpretar eses resultados, ademais, nun contexto cultural amplo, o sea, falar cos historiadores da arte, falar cos filólogos e que nos expliquen por que é relevante o que nos atopábamos no laboratorio, non? Ou por que non o é, porque é común ou porque é especial, o sea, contextualizar moi ben os nosos resultados. E tamén compartilos máis aló de audiencias académicas. Entón, puxemos moita énfase tamén en actividades de divulgación. Traballamos a gran escala, como vos digo. Analizamos máis de 200 códices e fragmentos de códices. Procuramos cubrir unha rexión, unha amplitude xeográfica inmensa. O sea, realmente analizamos exemplos de toda a Europa occidental e máis aló, algún exemplo bizantino, armenio e persa. Cronoloxía tamén do siglo VI ao siglo XVI. Queríamos ter unha perspectiva de como foron cambiando as maneiras de traballar, non? Múltiples coleccións, fundamentalmente en Inglaterra, pero tamén estivemos en Italia, e sempre de forma colaborativa, como vos dicía, un equipo de investigación que se compoñía de historiadores de arte, historiadores, conservadores e científicas. Bueno, falo en femenino porque éramos todas mulleres, realmente. Algúns exemplos de achados que podemos facer. O que os falaba da técnica pictórica. Ata este momento asumíase que os iluminadores utilizaban clara de ovo, e xa está, e non se cuestionaba. Pero de repente empezamos a ver anomalías, e a mí o que me gusta é cando hai anomalías, porque é onde está a chicha. E aquí atopamos que se utilizaban, bueno, estas bandas que aparecen aquí no espectro de reflectancia, estos son lípidos, aceites, graxas. Chegamos á conclusión de que estaban utilizando xema de ovo, o sea, estaban utilizando unha técnica o temple, unha témpera, que era moito máis habitual en retablos, pinturas sobre táboa. Estamos falando do contexto de Lorenzo Mónaco, que sabemos que foi un gran pintor sobre táboa. Entón, estaban trasladando directamente as técnicas do retablo á pintura, á iluminación de manuscritos. Entón, isto xa nos rompeu un pouco os esquemas, porque vimos que eran moito máis flexibles e máis experimentais do que inicialmente pensábamos. Ademais, non todo o mundo o facía así. O sea, o uso do temple foi selectivo nas figuras máis importantes. O sea, que o mestre atribúíase este material, esta maneira de traballar. E nos bordes, a decoración marxinal non presentaba temple. Tamén podemos averiguar as causas da degradación que se observaba nalgúns manuscritos. Neste caso, nin sequera estábamos seguras de se isto era unha degradación. O sea, había como un halo escuro ao redor deste grupo de figuras que se acentuaba cando observábamos na imaxe ultravioleta. Entón, decidimos analizalo. Baixo o microscopio vedes tamén que ten un aspecto un pouco raro. Efectivamente, atopamos unha combinación de elementos que non deberon utilizar, que son incompatibles. O amarelo é oro mosaico, que se utilizaba como unha especie de oro barato. Era unha falsificación, era un pigmento moito máis barato que ouro, pero que tiña un brillo metálico, é unha cor cálida como ouro. Pero o fondo, este gris que vedes aquí, ten albayalde ou branco de chumbo, que como o seu nome indica, ten chumbo. E a incompatibilidade do azufre e o chumbo xenera galena, que é un mineral negro. É iso que estamos vendo aquí. Nas zonas onde hai unha superposición deses dous pigmentos,
xenérase unha degradación, un halo escuro que técnicamente non estaba diseñado, non debería estar ali. Entón podemos imaginar que orixinalmente o aspecto da miniatura era outro. A diferenciación de mans nun mesmo manuscrito. As historiadoras da arte sospeitaban que nesta vida de Carlomagno, neste manuscrito, había polo menos 2 iluminadores diferentes. E preguntáronos ás científicas se podíamos confirmalo. Baixo o microscopio, efectivamente, o aspecto era moi diferente e o resultado material confirma que un deles utilizaba lapislázuli para os azuis e outro utilizaba azurita. Entón, trazando o uso destes pigmentos azuis, podemos confirmar ou desmentir a atribución das iluminacións a estes 2 mestres, entender como colaboraron para iluminar o manuscrito. Se aumentamos a escala deste estudo, máis aló dun só manuscrito, das mans que interveñen dentro dun mesmo manuscrito, podemos chegar incluso a entender as redes de traballo en obradoiros regionais. O sea, grupos de artistas que traballaban xuntos nun número máis amplo de manuscritos, comparándose entre sí. Aquí tamén había evidencia estilística e iconográfica de coincidencias, ou polo menos un repertorio visual común. E preguntábanos se materialmente tamén podíamos establecer grupos de estes manuscritos e materialmente tamén estaban traballando nun mesmo obradoiro, da mesma maneira. O resultado da análise da paleta pictórica confirmounos que había 3 grupos diferentes de artistas que traballaban con materiais da súa preferencia, moi particulares e diferentes entre sí. O sea, que temos como numerosas unidades artísticas que comparten un repertorio visual, pero manteñen prácticas de traballo diferenciadas. Tiñan un mesmo libro de modelos, pero traballaban en escritorios, mollando os pincéis en botes diferentes, digamos, por poñelo así. E non só traballaban en manuscritos, o interesante é que cando comparamos tamén con pintura sobre táboa e con pintura mural, atopamos formas de traballar compatibles, non? O sea, que son, ademais, pintores polifacéticos, que tanto pintaban un retablo como iluminaban un manuscrito, sempre na área de East Anglia, o sea, unha zona xeográfica en Inglaterra concreta, onde se movían. Influencias entre gremios, isto é algo que me interesa moitísimo, como se rouban materiais e formas de traballar entre gremios diferentes. Aquí estamos o mestre do gradual de Murano, que utiliza azul esmalte. Isto foi sorprendente, porque este achado de azul esmalte, que é un vidro, ocorre 50 anos antes da primeira evidencia comprobada. O sea, é como unha utilización moi cedo deste material. Pero pensemos, estamos en Venecia, temos a produción de vidro ao lado, entón é lóxico que estes iluminadores aproveitaran o material de desfeito da industria do vidro que tiñan ao lado da casa. Entón, tamén é como vemos a innovación, os recursos, os intercambios que se daban nunha zona concreta. De novo, se aumentamos a escala e estudamos como foi cambiando a tendencia no uso dos pigmentos en distintas etapas, vemos cambios moi interesantes e a veces moi radicais, que un pigmento que leva sendo o favorito durante séculos, de repente desaparece do mapa e é sustituído por outro. E falando cos historiadores entendimos por qué. Por exemplo, aquí, o salto do lapislázuli á azurita en Inglaterra e outras zonas de Europa dáse exactamente cando colapsa o Imperio Mongol e interrúmpese a ruta da seda. O lapislázuli ven de Afganistán, entón quedamos sen ese material, non o podemos conseguir. E tiramos de la azurita porque hai minas en Bohemia, en Europa, que son máis accesibles en outros lugares. Entón, estas dinámicas tamén nos están informando de o contexto social, económico, político máis amplo. Bueno, fixemos un traballo de divulgación bastante amplio, organizamos unha exposición cos algúns dos manuscritos analizados, un catálogo no que incluímos os resultados científicos, e tamén tedes unha páxina web que está online onde podedes explorar estes manuscritos en alta resolución e tamén aprender sobre tanto cuestións de histórico-artísticas como de materialidade, como de creación, contexto de produción. Ten este aspecto. E estou moi feliz de que o ano pasado, hai 2 anos, perdón, o proxecto fora recoñecido con Premio Europa Nostra, que ademais o proxecto xusto rematou ese ano, o sea que foi o broche final que o equipo deulle moitísima alegría. Que estou facendo agora? Pois despois deste periplo por Inglaterra de 8 anos, hai un par de anos que regresei a Galicia. Incorporeime ao INCIPIT, o Instituto de Ciencias do Patrimonio do CSIC, en Santiago de Compostela.
Trátase dun instituto multidisciplinar onde traballamos codo a codo xente de arqueoloxía, de antropoloxía, de ciencia. Estamos en proceso de crear un laboratorio analítico dedicado a patrimonio que ten este aspecto. Estas son as técnicas que temos disponibles. Estamos pouco a pouco adquirindo máis equipamento e tendo máis capacidade para analizar de forma non invasiva, a ser posible, os materiais. O proxecto de investigación principal, o que estou dedicando o meu tempo nestes anos, é Historia da arte técnica, o sea, que realmente é a disciplina relativamente nova que emprega este tipo de técnicas científicas en combinación con consulta de fontes escritas para averiguar como os artistas pasaban da idea á materia, o sea, como é o proceso creativo a partir da evidencia material que nos queda nos obxectos. Ainda non vos podo mostrar resultados, porque son inéditos, están sen publicar, pero algúns dos exemplos que estamos empezando a analizar en coleccións en España son os que tedes en pantalla. Traballamos moito co Museo Arqueolóxico Nacional e co Arquivo Histórico Nacional tamén. Estamos investigando a produción manuscrita no contexto de Castela, a súa evolución temporal, a asignación a diferentes escriptorios, comparación entre manuscritos. Tamén colaboramos con Jorge, que falará a continuación, no estudo dos Moralia in Job, que son 2 volumes espectaculares que están no arquivo da Basílica do Pilar e que creo que logo nos contará máis Jorge, polo tanto non destripo. E queremos indagar tamén na influencia anglo-normanda que percibimos estilísticamente. Queremos ver se tamén materialmente se confirma esta influencia. E por último con Rosa, que vedes que ao final somos 4 os que traballamos neste, coñecémonos todos. Con Rosa estou tamén apoiando o seu proxecto sobre a Biblioteca do Marqués de Santillana e a semana pasada chegamos de Cambridge e de Londres de estudar estes manuscritos que pertenceron ao Marqués e que se atribúen ao mestre de Paulo Diácono, bautizado por Rosa. Estamos caracterizando a paleta. Isto é unha sorpresa para Rosa, que non sabía que xa hai resultados. Mira que mapa de materiais máis chulo che saquei aquí, logo falamos. O seguinte será comparar o de Cambridge con este da British Library, que xa me deron cita para xaneiro, para ir a analizalo. Entón, bueno, traballo en proceso. E con Jorge de novo, gustaríanos moitísimo meterlle man o mestre ou os mestres, o círculo artístico dos cipreses. Que isto xa é contexto da Catedral de Sevilla, na Biblioteca Colombina. Porque xa os fragmentos que hai en Estados Unidos foron analizados. Entón, agora os investigadores estadounidenses están desexando que nós tamén comparemos co grosso do material, que é o que queda do códice, dos códices que están en Sevilla. Bueno, remato xa. Quería agradecer primeiro o equipo do Inquipit, en primeiro lugar a Brianda, que está aquí en primeira fila, que bueno, é unha axuda inestimable para o proxecto, unha grandísima historiadora da arte, os meus compañeros Juan, Fran e Uxía, e os colegas, entre eles Rosa e Jorge, que están na sala, e as miñas mentoras, sobre todo a Paula Ricciardi. A financiación, os anfitrións que nos acollen hoxe aquí, moitísimas grazas, e por suposto a vostedes. E se me permiten un minuto, xa que estamos neste lugar que para min é moi especial, bueno, quería contarvos que gustaríame dedicar esta charla pois en recordo dos meus bisavós, Ernestina Otero e Luis Pereira, que foron veciños de Redondela, tiveron un vínculo moi importante con esta illa. Como se comentou varias veces, a illa de San Simón foi campo de concentración ata o ano 43 e por aquí pasaron, estímase, uns 6.000 presos políticos. Os meus bisavós organizaron unha rede de solidaridade, sobre todo de mulleres, en Redondela, para prestarlle apoio, comida, abrigo, información, mensaxes escritos en papéis que enroscaban e metían nos dobladillos da roupa, os presos que estaban aquí, porque había moitos presos desprazados que viñan de Cantabria, do País Vasco, non tiñan familia, non tiñan unha rede aquí, e as condicións nesta illa eran aterradoras, de hixiene, de enfermidade. Entón, a labor destas mulleres que vedes aquí nesta foto, o barqueiro e as madriñas de San Simón, porque cada muller amadriñaba un preso, a labor delas foi fundamental para evitar máis mortes por enfermidade, porque aquí executabas a xente, pero moitos eran persoas maiores que morrían polas condicións terribles de vida que tiñan na illa. Entón, bueno, para darlle as grazas e lembralos, pois quería rematar e dedicarlles a miña charla a eles. Gracias.
Moitísimas gracias por esta emocionante conferencia en todos los sentidos.